Esta mañá presentouse o acto conmemorativo que se celebrará o vindeiro mércores 30 de xaneiro no 6º edificio para lembrar a vixencia do legado de Castelao. Hai que falar dun galego de nación que realmente entendeu que o compromiso da arte co galeguismo e co tempo que lle tocou vivir pois era importante, e nós que somos as súas herdeiras e os seus herdeiros, pois eu creo que poñer en valor todo ese legado pois é unha parte primordial e un deber e unha obriga que temos que facer como institución o museo. No evento darase a coñecer publicamente a edición facsimilar dos 3 álbumes de guerra do autor, realizada por Galaxia a partir das láminas orixinais. Os estosos serán repartidos a concellos e bibliotecas da provincia. É a primeira vez que se volven a editar, se volven a publicar os álbumes de guerra de Castelao en edición facsimilar tal e como son digitalizados a partir das láminas orixinais. É dicir, non é unha copia, como era ata agora, de álbumes dos primeiros álbumes, senón que o Museo de Pontevedra, cunha xenerosidade imensa, polo tanto, o noso agradecemento como editores, o Museo e a Deputación, que nos facilitaron a digitalización de todas e cada unha das láminas que están aquí. No acto intervirase Sus Alonso Montero, autor do estudo que acompaña os álbumes. Tamén se poderá degustar un menú elaborado en colaboración co Carlos Oroza, que reproduce o servido nunha cea do Casino de Pontevedra en 1918, e para o que Castelao realizou ilustracións. Castelao ilustrou por encargo do presidente do Liceo Casino pois unhas postais cun menú para unha cea do casino. Aquel dixo que non asistiría precisamente por manter, e iso tamén honra Castelao, pois a súa percepción de como ten que ser unha sociedade xusta, e el decía que non iría nunca a un acto no que non puidera entrar a súa nai co seu pano na cabeza, ou seja, que defendía por unha banda a muller, pero tamén defendía a muller rural nunha cidade de señoritengo. O obxectivo do evento é pôr en valor os fondos sobre a obra de Castelao cos que conta o Museo de Pontevedra, que son os máis numerosos e importantes. Os fondos cos que conta o Museo de Pontevedra son os maiores fondos e os máis importantes sobre a obra deste rianxeiro de nacemento, aínda que pontevedrés de adopción, ese cliché que sempre empregamos. O acto conmemorativo, que terá lugar ás 7:30 da tarde, está aberto ao público xeral ata completar aforo, que é dun máximo de 100 persoas.